o Seo Consello da Xunta de Galicia deu luz verde un ano máis o plan de incendios para o ano 2016 eh, con dous objetivos fundamentais. O primeiro é evitar na medida do posible os lumes e eh, tamén reducir ao máximo os danos que poderán ocasionar os lumes que se produzan. Eh, no esencial, decir que mantemos o dispositivo de extinción de, de vixiancia e de extinción de incendios do ano pasado. Vai ter a súa disposición eh, ata 7.000 persoas e se introducen tamén novidades neste ano. Unha delas é ampliar a tres anos a duración dos convenios que a Xunta de Galicia con a Xerime de Medio Rural asina coas entidades locais e se mantenhen tamén, ou por outro lado, e non podía ser outro xeito, o compromiso coa sensibilización na prevención dos lumes e persecución dos incendiarios.